Por este camiño que empeza aquí, ímonos dirixir a aquela zona de area que se ve se vos estirades así un pouco. Iso é a parte alta da duna rampante de 13. Desde ali é desde onde imos ver toda a duna baixando todo pola falda da montaña, pola aba da montaña, ata chegar á praia que está abaixo ao mar. E ali explicareivos o que vemos desde ese lugar. Xa vos adianto que é un dos sitios máis bonitos que ides ver na vosa vida, xa vos lo digo. Vale. Vale? Pues venga, seguideme. I was the one to judge. You said you've had enough and that you really wanna be with me. What you get is more than what you see. At first you struck me like any other girl that I could find. But when you looked me in the eyes, I knew that this was right. You're a pretty girl with a pretty name, but I'm pretty sure that you're not the same. Feels like you read my mind, and there's more than meets the eye. Explicábamos antes que aquí en esta zona, que como é obvio, é unha zona protexida, sabedes que aquí non hai nada, non hai unha construcción, non hai un camiño, non hai nada. Por iso se conserva unha planta que foi desaparecendo en toda Galicia. Esta planta, todas estas que ves por aquí, estes arbustos, chámanse caramiñas. Caramiñas. E danlle o nome, por unha evolución fonética, danlle o nome a Camariñas, que é o sitio onde estamos. Pertence todo isto ao concello de Camariñas. Hai outros lugares aos que esta erva lle deu o nome tamén, como por exemplo o Caramiñal, a Póboa do Caramiñal, pero agora xa non quedan ningunha, só se conservan aquí porque esta é unha zona onde non ven prácticamente ninguén, non transitada. Chamabanlle antigamente a erva da fame, dá unhas boliñas brancas que a xente que tiña fame as comía, vale, son todas estas, insisto, estas todas por aí arriba, vale, todo por aí e todas aquelas que hai por ali, as que non son toxos, os toxos teñen flores amarelas, as outras son as caramiñas. Nos diriximos a esa zona de rocha e imos empezar a facer o traballo, que realmente o traballo que imos facer aquí, o traballo de intermareal. Purple candy haze, and I love this place. Smiles upon my face. Purple candy haze, and I love this place. Smiles upon my face. Take my hand, it's lyrical. Candy colors magical. Never let me go. Take my hand, it's flower bees working in that summer breeze. Never let me go. Everywhere you are, you're my shooting star. We have come so far from home. Everywhere
Ese faro foi o primeiro faro que tivo luz eléctrica en toda España. No ano 1896, 6 anos despois do fundimento do barco dos ingleses que vos explicamos antes. O telescopio co trípode, apuntando a un niño de gaivotas que aniñan aí, e imos ir pasando todos e imos ver. Vale? Claro, está moi ben, claro. Smiles upon my face, purple candy. Sí, sí que se ve. Vamos, fuera. Ves ahí tumbada. Smiles upon my face. Take my hand, it's lyrical. Candy colors magical. Never let me go. Take my hand, it's flower bees, working on that summer breeze. Never